A guerra, sobre isto, pois resulta que isto pasou na época da guerra, que había unha aldea onde había dúas familias que eran dos bandos opuestos, non? Levábanse mal, pero que son as cousas que a filla de un e o fillo dos outros pois gustábanse, non? Entonces, claro, como os pais non querían que anduveran xuntos, tiñan tino de que non se viran. Entonces eles decidiron, de mutuo acuerdo, aproveitar que o pai dela iba todos os días traballar pola tarde. Entonces eles aproveitaban para verse. Era para poder verse. Dixeron, como facemos? É como se está teu pai na casa ou non está. Entonces ela díxolle, mira, ti ves e verras preguntando polo gato, por exemplo, que temos un gato que chaman Mículas, e ti verras, Mículas. E se meu pai non está, eu contestoche, Máculas. Entón xa podes vir para dentro. Se eu non che contesto, quédate fora. E así foi. Empezaron, marchaba o pai, e el Mículas, e ela Máculas. Fimba, para dentro. E alá lle cargaban duramente, sí señor, todos os días, era xente nova, ben sabes que en época de guerra, pois tamén hai que dar algo amor, ou non? Claro que sí. E así todos os días, hasta que un día pasou o que tiña que pasar, que el chegou Mículas, ela dixo, Máculas, entrou para dentro. E cando estaban na labor, resulta que o pai fora a sejar a erva, como se facía antes, a jadaña, e olvidáraselle a pedra de fiar. Entón volveu para a casa. E cando volveu, xa os veu ao lonxe. Ela sinteu a porta e dixo, rinca que ven meu pai. E o pai estaba no fondo da eira e veu salir ao rapaz en pelotas, ca roupa debaixo do brazo. E botou llama, ven pa aquí, pájaro. Collo, ti vas a acordar do día que entraches a esfolar a miña filla. E collo, que fixo? Levou na corte dos becerros, que además estaban sin destetar, e liou a toda unha columna, e deixou no lito da tarde. Pobre home, como puxeron os becerros. Pola noite soltou no rapaz, claro. Nunca máis quixo pasar por aquela casa. Non lle quedou ves. Pero, el tiña que pasar por ali moitas veces ao día porque traballaba cerca. E todos os días cando pasaba sentía a outra na ventana. Mículas! Mículas! E Mículas! E se non era Mículas, era Máculas! Máculas! E o rapaz despois de oír 1, e 2, e 3 días, ao cuarto día cansouse de oílo, e senteu a ela, Mículas! Máculas! E desde abaixo dixolle el, mira, nin Mículas, nin Máculas, dille a teu pai que se quere criar becerro, que merque vacas.